Señor Varela, segunda vez que le llamo al orden y, por favor, no quiero seguir con esto. No quiero seguir. La siguiente es la tercera. Entonces, señor Varela, le pido por favor que no siga interrumpiendo el debate. Vale. Es que hay provocación tras provocación, señor Varela. ¿Qué era esto lo que estamos buscando? No, pues vamos a acabar el debate, vamos a acabar el pleno. Empezamos con el turno de mociones. Primera moción la presenta el Partido Popular. Tiene la palabra a señora Barciela. Sí, está. Polo Concello de Redondela transcurren estradas provinciales... Sí, bueno. Polo Concello de Redondela transcurren estradas provinciais... No, vamos a ver, non sei se funciona ou non funciona. Funciona, o sea, que hai que pegalo, hai que pegalo. Vale. Polo Concello de Redondela transcurren estradas provinciais que precisan de ampliacións, melloras e acondicionamentos para a seguridade dos peóns. Dende xunio de 2016 estivemos en contacto telefónico e por escrito co Departamento de Mobilidade da Diputación Provincial. Tamén fixemos varias solicitudes como maquinaria, como viñamos facendo desde 2011, para maquinaria de limpieza de praias e de senda de agua. O 10 de novembro asistimos a unha xuntanza con o responsable de mobilidade, Uxío Benite, que acudiu como responsables do goberno, o alcalde, a concelleira de Urbanismo, Mari Carmen, e eu como concelleira de Vías e Obras. Ali presentamos un dossier con todas as peticións, as máis necesarias, das estradas, e tratamos varios temas. Dando esa xuntanza, o diputado Uxío comprometeuse a visitar o Concello de Redondela, a visitar esas estradas que non coñecía. Pasado, transcurrido un tempo, non visitou, non tuvemos noticias. En noviembre volvemos, o 19 de 1 do 17, volvemos a mandarlle un correo. Pasaron 5 meses e seguimos sin contestación e sin visita. Por iso, traemos aquí o seguinte acordo. Instar o diputado provincial Uxío Benite a que visite Redondela para comprobar necesidades de mellora das estradas provinciais, tal e como se tiña comprometido na xuntanza do 10 de novembro que tivo cos representantes municipales na Diputación de Pontevedra. Nós non vamos a votar a favor desta moción, pero non vamos a votar a favor porque estemos en contra de que veña este deputado aquí, senón porque creemos que o Pleno do Concello non é o lugar axeitado para debater isto, xa que hai membros desta corporación que están representados na Deputación e ali onde se ten que debatir e non aquí. Muchas gracias. Señor González, ten a palabra. Bueno, o escaso valor que lle dá e escasa importancia que lle dá o Partido Popular a esta moción ben refrendado por quen a presenta, que se fora unha moción de relevancia sería a voceira que leva meses e meses falando, non deixando falar a ninguén, a que defendería isto que é unha vergonza, claro, isto é impresentable que un goberno municipal, xa non é por primeira vez, xa ten sucedido noutras ocasións, pero desde que chegou o Partido Popular ao goberno en Redondela, sistemáticamente utilizou a institución municipal pois para cargar as tintas contra aquelas administracións que non controla, e o tema da Diputación pois é o paradigmático. E en torno a toda a moción deixa ben as claras que todavía non se enteraron que a Deputación non é de Louzán, que a Deputación non é dos amigos, que a Deputación ten un goberno bipartito, e un goberno na que hai deputados e deputadas que teñen unhas responsabilidades. Vostedes pensan, o que deixan entrever nesta moción é que se hai boas relacións ou lle invitan a comer os chocos ou unha cuchipanda, que é o que fan cos compañeiros do Partido Popular, que xa van a conseguir aquilo que non o dá ningún deputado ou deputada, ningún conselleiro ou conselleira ou delegado ou quen sexa, sino que o ten que ceder ou conceder ou aplicar aquela administración competente no ramo. Son as administracións as que fan as xestións para a mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas, non o amiguismo. E vostedes aínda non se enteraron deso, non?
Fala dun dossier, eu non sei se é o mesmo dossier que anda por aí adiante, que lle pasaron ao Ministerio de Fomento, tamén hai non sei cantos anos, que traían non sei cantas propostas e que non se fixo prácticamente nada de todo eso que ese dossier que fixeron. O tema da seguridade viaria e dos peóns e peonas para nós é moi preocupante, moi grave. Por eso houve un cambio na Deputación e se asumiu a área de mobilidade para darlle un cambio nos máis de 1.700 kilómetros que son de titularidade da Deputación solo na provincia de Pontevedra. E se puxo en marcha xa hai varios anos unha convocatoria pública para mellora da seguridade viaria nas estradas da titularidade da Deputación, pero que foran os propios concellos nunha cesión democrática, nunha cesión por parte dos concellos daquelas zonas que consideraban máis perigosas e que se fixera unha proposta para mellorar a seguridade viaria e, sobre todo, para conciliar nas estradas de carácter provincial o uso dos peóns, das bicicletas e tamén dos automóviles. E esa foi un cambio radical na concepción do que é a mobilidade na provincia de Pontevedra. Un cambio radical que está supoñendo incluso que sexa copiado noutras partes do Estado e que se vaya outra vez dentro do Bloque Nacionalista Galego a dicir o que hai que facer noutras partes do Estado, noutras partes do Estado da xestión das estradas. E ese plan MOVES o que pretende son tres cuestións. O que plantexaba eran tres cuestións: a reducción del límite de velocidade a 30 km por hora, a utilización de reductores físicos e de pasos de peóns elevados. E este Concello recibiu tamén a mesma convocatoria e este Concello respostou a esa demanda plantexada dende o Servicio de Mobilidade da Deputación. E hubo demandas, hubo estradas que curiosamente vostedes non plantexaron esas melloras, que foron pois a Estrada do Gallero, a 2906, que desa habería moito que falar, e se a Fiscalía funcionara de verdade, alguén tiña que pasar polos xulgados, porque hubo un desvío de fondos que estaban para rematar unha estrada e non se rematou. É certo que hai moitas carencias e moita necesidade da seguridade viaria nas estradas da Deputación en Redondela, pero vostedes tamén tuveron a posibilidade, cando se urbanizou Eidos, recibiron unha subvención para urbanizar esa estrada e non construíron ningún reductor de velocidade. Que pasa hoxe en día en Eidos? Como suben e baixan os coches? Quen ten a responsabilidade sobre o que está sucedendo na zona de Eidos? Agora vostedes demandan que a Deputación construya reductores de velocidade e se van a poñer en marcha. E eu agradecería esta oportunidade que me vindo ao Partido Popular para decir aquí canto se vai a invertir en Redondela por parte da Deputación. Pero como nós non somos do Partido Popular e non estamos aquí de compadreo nin de amiguismo, sino que hai respeto institucional, eu non vou facer ningún anuncio. Iso vai nos facer o deputado de Mobilidade, Uxío Benítez. Pero si lle podo decir a todos que, por exemplo, na comarca do Salnés, para mellorar a seguridade viaria, se van a invertir máis de 600.000 euros na comarca do Salnés. E na comarca do Valmiñor se van a invertir alrededor de 500.000 euros en mellora da seguridade viaria dos veciños e veciñas. Redondela tamén lle vai a tocar. E recordar que o derradeiro, non o último, o derradeiro alcalde da provincia de Pontevedra que solicitou unha entrevista con este deputado foi Javier Basso, alcalde de Redondela. Moitísimas gracias. Bueno, aquí, non sei, salieron un montón de temas. O primeiro, se me poden decir Acércate. Os grupos que están no goberno da Deputación, se as demandas que se mandou desde Concello van a ser atendidas todas, porque eu non o sei. O segundo, que se hai algo que denunciar en Fiscalía, ánimo ao Bloque que o denuncie, a ver se desta funciona. Con nos non funcionou, a denunciarlo non só pusemos en coñecemento, poner en coñecemento o das obras, e igual sona a flauta. Estaría ben que o puxera de se o tedes tan claro. Logo, non nos parece descabellado que un deputado encargado deste ramo veña a conocer as demandas que hai. Non nos parece nada descabellado, nos parece que é parte do seu traballo. Sinceramente, nos destas mocións de Deputación non nos gustan nada, porque sí que creemos que hai que debatilas alí,
Pero se este home é certo que se comprometeu a vir, non nos parece descabellado que o Pleno o anime a vir e que cumpla con súa palabra, porque é parte do seu traballo conocer onde se van a facer estas melloras. Nos o consideramos así, hai que estar a pé de campo. Que se o alcalde foi o último en pedir a entrevista, pois mala sorte. Non creo que os do PP pensen que lle van a dar uns chocos a un diputado do bloque e así o convenza, non? E nós cando saliu o plan Móvete, pedimos por registro que se te mandou, porque tiñamos medo que se quedara atrás estas cousas, porque conocendo a veces o traballo de como se fai no equipo de goberno de Redondela, podía pasar. Entón, nos pedimos por registro, e si nos deron as demandas que se pediron en tempo e forma, e non nos parece mal que neste caso se comprometeuse non viu, non nos parece descabellado pedir, o que si nos gustaría emendar o punto e no día que veña que se inviten as asociacións veciñais de cada zona a visitar para que estén con o deputado e tamén lle informen de por que se pediron estas cousas e das súas demandas. A verdade é a primeira vez que unha moción de deputación non nos parece descabellada. Igual nos faz cambiar de idea, pero bueno, creemos que o traballo dun deputado tamén é visitar as zonas que os veciños demandan. Nos conocemos bastantes das demandas que se fixeron, e son demandas que levan moito tempo facéndose desde este Concello, e son demandas que realmente a Diputación de Luzán non fixo. Esperemos que agora a nova Diputación as faga. Nos parece moi ben como está funcionando, que as faga, eso, me gustaría que se sabedes se van a facer todo o que se pediu ou non, porque realmente non sei se o equipo de goberno ten resposta por escrito ou verbal de que se van a facer todo desde a Diputación, e tampouco estaría malo que saber se vai a facer ou non, nada máis. La verdade é que a primeira vez que unha moción destas de Diputación non nos parece descabellada, dicir, bueno, pues está ben, que veña e conozca o povo, se non o conoce, que conozca as demandas que se fixeron e por que se fixeron e as próximas que se poden volver a facer. Non nos parece para nada mal, nos parece do máis normal. Igual, se hubiera atendido esta petición, non o traían aquí ao pleno. Por unha vez que traen algo ao pleno que nos parece de sentido común, pois nada, en principio vamos a apoyarse con esa emenda. A emenda consiste en que se invite aos grupos políticos políticos e veciños, sin as problema. parroquias que vaya a ir o deputado encargado de mobilidade. De feito, bueno, sería interesante, pareceme que, bueno, porque hai cousas demandadas por eles, o sea, que non é... Señora Rivas, ten a palabra. No. Primeiro hai que darlle o toque. Está. Agora sí. Agora sí. De verdad que non salgo do meu sombro, como sempre. Primeiro, quero decir, porque nos chamou moito a atención esta moción, a redacción desta moción, non sei se o fixo a señora Barciela, porque parece que ela é a que fai, en este caso, con todo o tema de diputación e de todo, parece que ela é a alcaldesa, non é o alcalde o señor Vaz, porque isto é demenciable, é dicir, isto hai que velo a cantidad de faltas de ortografía, de sintaxis e de todo, de arriba a baixo. Somos unha institución pública, o repito, temos que dar un exemplo, e este non me parece o exemplo que demos dende este Concello de Redondela, de verdad que o teñamos que decir porque non é a primeira vez que sucede, non é a primeira vez que sucede. É máis, a señora Barciela non leu toda a moción, non me extraña, porque era imposible leer esta moción, porque era imposible, non ter nin puntos, nin comas, nin nada, era imposible. Ahora vamos a centrarnos na moción en sí. Por supuesto que o portavoz de AER ten razón, claro que o deputado provincial ten que vir aos concellos e ver o que se demanda e o que fai falta e velo polo seu propio pé e pola súa... Totalmente de acordo. Pero aquí non estamos debatindo que o diputado en ningún momento dixera que non iba a ver aquí. Aquí estamos falando das formas por parte deste Concello. Das formas, como sempre, que faltan a verdade e fan a política que non deben facer. Que iso o que fai o Partido Popular. A política que non ten que facer. Esa política que non lle gusta aos cidadáns e que eu e o meu grupo aquí sentado tampouco compartimos, nin vamos a entrar nesa política que vos queredes e sempre facedes. Entón, vamos a decir unha a unha como foi este tema. Se lembrades, eu aquí neste pleno fai máis dun ano que en cada moción ou en cada pleno, cando salía o tema, decía o señor Vaz, que por certo, recordade que é deputado provincial tamén, o
o señor Bas non solicitou ao señor Uxío Benítez unha reunión, como todos os alcaldes e alcaldesas da provincia de Pontevedra o están facendo, e que esta situación só está pasando con vos. Entón, vamos a ver que o que sucede e o que pasa. Tardáchedes un ano en solicitar esa reunión, porque eu insistín aquí en que se solicitara. Sí, señora Moedo, vostede hoxe non vai debatir, que está a súa compañeira, me parece estupendo, a señora Barciela. Non se solicitou. É máis, en outubro, ou finais de outubro, vostede se me achegou ao final dun pleno e me dixo: eu solicitei falar co diputado e quero eu falar co diputado. Eu lle contestei: que eu sepa, vostede non é alcaldesa de Redondela. Aquí se fai, lóxicamente, o respeto institucional. Quen ten que falar, pode ir vostede acompañando ao alcalde de Redondela, totalmente de acordo, pero quen ten que pedir a reunión é o alcalde de Redondela, que por encima é diputado provincial, e vai polo menos unha ou dúas veces ao mes, é o que vai a Diputación, pero polo menos é o que cando vai o aquí o alcalde de Redondela como diputado provincial. Entón non ten sentido, porque o atopa sempre nas comisións, e máis, se sentan xuntiños, porque están un aquí e outro noutro lado. Se sentan xuntiños, ten tempo de sobra, tuvo nun ano para pedir esa reunión, pero non se pediu. Ao final o pedichedes, e a semana, 2 semanas se convocou, fuchedes esa reunión. Teño aquí a acta conforme os acordos que quedachedes e o que se tratou. Temas e tratados. Infórmase de que as peticións solicitadas a través do Plan Móvese foron atendidas. Infórmaselles da actuación previstas dentro do proxecto de sinalización horizontal das estradas provinciais ao seu paso polo Concello. O alcalde fai entrega dun dosier de actuacións varias de reparación e limpeza das estradas provinciais de Redondela. E el se compromete a vir aquí a ver as estradas e velas de primeira man. E máis, se había reunido coa Asociación de Veciños de Vilar, que o habían pedido por favor, e el se había reunido. Pero que sorpresa, cando vostedes sabíades e que el dixo, como lle fixo os demais alcaldes e alcaldesas da provincia de Pontevedra, pero como pensades, non vai ir ni un día ni un mes, a mellor ten que ir por tempo das solicitudes que se lles iba presentando. Os 2 meses presentades, non mandades un correo electrónico, mandades a prensa directamente, aos 2 meses totalmente. Redondela urge a la Diputación la mejora de viales por las parroquias por su estado de abandona. Barciela, es decir, aquí o alcalde, o señor Bas, non é o alcalde deste Concello, eu de verdad que cada vez me sorprendo máis. La falta de compromiso. Compromiso de que, señora Barciela? E señor Bas, me dixo os dous. Compromiso de que? Si ele había dito que sí. Estas son as formas vostedes de actuar. De verdade que son as formas que tedes de actuar. Tengo unha segunda intervención. Quero que quede claro, perdón, un segundo solo para aclararlle. Tengo unha segunda intervención. Pero un segundiño solo. Non é, que non é un segundo. Unha segunda intervención. Para aclararlle. Señora Rivas, non ten. Que o diputado Uxío Benítez en ningún momento se negou a vir a este Concello. É máis, ten pensado... Vai a dicir na segunda intervención. Vale, moi ben, moitas gracias. Señor Xoán Carlos do BNG, síntome tan competente para defender unha moción, e así o facemos neste partido porque somos varios concelleiros e repartimos as mocións. Usted non, é un e ten que chupalas todas, non lle queda outra. E aparte, como son concelleira de Vías e Obras, pois sí, tamén estou con moito gusto a defender os problemas, porque os vivo eu día a día dos veciños, e o contacto dos veciños. Vengo vostede aquí a presumir do Plan Móvese. O plan chamase Móvese. Mandouse o 29 de 1 de 2016. Pero que non se move o Xío. Entende? O plan móvese, pero o Xío non. Entón, desde que mandamos os lomos de burra, estes e a seguridade vial, xa que tanto lle preocupan os veciños e as parroquias, esperemos que antes das eleccións sala todo. Deixo. Porque que eu sepa, eu defendo aquí os veciños. Sabe por qué? Porque vin aquí a traballar. E porque cobro cada mes do que apoquinan os veciños. Espero que o diputado que cobre tamén todos os meses, que non cobre de 4 en 4 anos. Entón terá que cada mes facer un traballo. E cada ano un traballo. Non xuntalos todos de 4 en 4 anos. Pero, bueno, experiencia do BNG xa temos, porque xa tuvemos aquí en Redondela. En xestión e en traballo. En xestión, bueno, podría votar todo pleno a contarlle. En traballo, para que quere máis.
Os parques non había por onde collelos. Podres. Non había nin tan siquiera un inventario de parques. Sendas, ninguna, ni paseos. Playas, sin fin. Son tan conservadores de fontes e tan conservadores de tal, as que fixeron da Doquín. E podía seguir así, que quere diga. Saneamento. A de me dicir vostede que vou por aí e fixemos os veciños. Fixemos os veciños. E non é mentira. Antes o saneamento facían os veciños. A asociación de veciños. Pero estuvo aquí 4 a 8 anos, non sei que estuvo a facer. E o mismo ahora lle pasa ao diputado. Entonces, presentamos varias reclamacións. Non teño nada que presentar. Ele é un diputado, sabe que aquí en Redondela ten 6 ou 7 carreteras e que as tendrá que atender. Se as quere vir a conocer e conocelas de man e mirar o problema de man, ben. Se as quere mirar polo Google Maps, pois tamén. Como mire el. Me dá igual, pero que as atenda. Porque o traballo teño coas carreteras municipales, e co traballo noso. Eu non teño que facer o traballo a él. Entón, el ben conoce, terá un presuposto como teño eu tamén, e que reparta el como queira. E pois prioridade esta, o desbrozo aquilo, o bacheo aquilo, o asfalto aquela. Vale, independientemente das ampliacións. Vale, iso xa é un tema, son proxectos á parte, que si queren facer en diputación ou traballar é á parte. Ou se queren traer máis inversión para Redondela. Porque eu non sei cal é o orzamento total de diputación, e canto ven para Redondela, e canto lle pertenece. O total, non o sei. Me parece que a diputación que está para axudar aos concellos a colaborar. Antes colaborábase. Viña o trator de playas, prestaban o trator para limpiar a senda de agua, non todos os días, pero unha vez ao ano, que nos viña moi ben. Agora contéstanche que che prestan a peneira. E tiro eu dela. Por favor, por favor, por favor, por favor. E a señora Dina, si se tardou en ir á Diputación, porque sabíamos o que nos iba a pasar. Sabe por qué? Fotocola. Sabe? Foto é o seu. Tan pronto chegamos ali, tras. Ya está allí la chica para la foto. Iso é o primeiro. Foto é o vosso. Fotocol o vuestro. Soluciones ningunas. Por iso se tardou en ir. Pero bueno, iso sabemos como funciona. Diputación. La nueva Diputación funciona. Vendiendo humo y haciendo fotos del trabajo que hizo el PP. ¿Sabes? Este partido, porque me pasó a min, pateei e anduven por camiños para preparar saneamento y enseguida en la salida donde está asfaltado va la señora Dina e o señor Regades a sacar la foto. Polo camiño de terra non se meteu, na carretera sí. Vale? Iso é o que fai a nueva Diputación. Pero para sacar fotos hai que traballar. Tedes carreteras e tedes moito onde invertir. Eres diputada, estás cobrando un sueldo. Trai cousas para Redondela. Ben nas carreteras provinciales ou donde queiras. Queres facer un pabellón, un museo, non sei que? Faino. Colledes, poñedelo cartel e pois sacade la foto. Pero do que facedes vos é do que invertides vos. Non sacar a foto a conta dos demais. Tengo un segundo turno. Vale, gracias. Vale, muchas gracias. Señora Quintán, señor González. Bueno, pois nada, que é unha pena que a información que eu daba ao principio de que quen presenta a moción pois non está capacitada, eu creo que despois desta intervención reafírmame neste tema. Está pedindo continuamente trae para cá. Eso é a visión caciquil que ten o Partido Popular da Deputación, para iso lle valeu. E ainda non se enteraron que unha concelleira de Vías e Obras non saiba ainda canto invirte a Deputación en Redondela a través dos plan concellos, dos que o plan concello está concebido para que aporta a Deputación, pero é o concello quen prioriza, é o concello quen vai a invertir, e hai moitísimo saneamento pois na zona do Viso, agora que se está facendo no Alto dos Valos, a que a incapacidade da concelleira de urbanismo provoca a tardanza na zona de Cedeira, é con cartos da Deputación, pero que non é cartos da Deputación ou do Concello, é carto de todos os veciños e veciñas, de todos os cidadáns de Redondela, os que lle votaron ao PP e os que non, e de todos os que votaron todos os cidadáns da provincia de Pontevedra. O que pasa é que non se enteran, teñen esa visión todavía caciquil de amiguismo da xestión da Deputación, que é precisamente o que nos
o Bloque Nacionalista Galego co que quere acabar. Nesta segunda intervención a Concelleira de Vías e Obras non falou nada da Deputación, de cal é o que se pretende facer o Concello, cales son as propostas. No, aquí hai unha proposta de mellora da seguridade viaria da que os veciños e veciñas nas que pasa estas estradas provinciais se van a beneficiar. E se van a beneficiar porque van a priorizar os peóns e os ciclistas sobre os coches, que é o que lle vai ao Partido Popular, porque nas obras que fan nos camiños municipais bótase a temblar, porque o primeiro son os coches. O primeiro son os coches. Os peóns para nada. Hai que ver como está o camiño romano, porque un día matan a un peregrino. E o que fan é os reductores, que son así a estropear o coche, porque non son ni siquiera reductores, e unha concelleira, que sí, que vai por todos os partes do Concello, gratis, con coche do Concello, gasolina do Concello, e mete o coche no parking a conta do Concello, tamén hai que sabelo. O sea, que tanto traballar e tanto cobrar, supoño que aquí hasta ahora os únicos que deciden e os que cobramos ben, mal ou tal, son os cidadáns que votan cada 4 anos. A vostede e a min, a calquera destos concelleiros e os deputados. E entonces é aí onde temos que decir, e eles deciden se o noso traballo está ben feito ou non está ben feito. Nós non cuestionamos que o deputado veña a Redondela. Agora, o Partido Popular en Redondela está utilizando este pleno para marcarlle a axenda, aparte de salir dunha maneira desleal aos medios de comunicación, por moita gracia que lle faga o alcalde de Redondela, a desacreditar a un deputado provincial. Bueno, ao final aquí nos fomos polos cerros de Úbeda, pero non pasou nada. Estamos falando do plan Móvese. Eu preguntei se me podían decir se estaba aprobado todo o pedais de Redondela, ninguén me contestou. É decir, eso, que hai moitas reclamacións que veñen antes do 2011, o sea, que non é cousa tamén de agora. A seguridade viaria no Viso, en outras zonas veñen antes do 2011. O sea, cada César o que do César, non? Logo hai certas cousas que non me gustan neste pleno. Ahora mismo, recordeume os tempos de cando entré o voceiro do PP, falaba do meu compañero Chopi, que tiña un lenguaxe tabernario. A mí non me parece nada bonito atacar a un concelleiro dese xeito, porque claro que hai faltas de ortografía e algúns falamos galego como podemos, outros utilizan tempos compostos no galego, o sea que entrar por esos temas, é dicir, se a concelleira fala deste xeito ou doutro, a non lo fixéramos, entón moi mal. Non sei, creo que o alcalde a veces se mete con nós porque falamos, como se fala na rúa, creo que a veces hai cousas veladas que son bastante peores. A partir de eso, perdón, Anabel, a partir de eso, nada, que estos temas veñen tal, quero saber se o que mandou o Concello en tempo forma, porque así o pedimos para se vai a facer, que nos gustaría que o deputado encargado de mobilidade viñera por aquí. E na Deputación, claro que hai cartos. Nos salarios se sigue gastando máis cartos que na de Luzán. O sea, aí sí que non cambiamos nada. Para aí somos todos iguales. Para cobrar dos organismos públicos somos todos iguales. Non se cambiou nadiña. Nas formas de pedir as cousas, sí, menos mal. Nada máis. Muy bien, gracias por a súa intervención. Señora Rivas, ten a palabra. Non sei se me dará tempo a contestar todo, porque é tremendo todo o que acabo de escoitar aquí sentada. Primeiro, non se lle faltou respeto a señora Barciela, senón como institución pública. Non me referín a señora Barciela, me referín a institución pública. Isto non se pode dar con estas faltas de ortografía. Tedes que entendelo, decir, calqueira, isto temos que dar un exemplo. Creo eu, e queremos dende o Partido Socialista que o decimos por iso. Non estamos atacando, por suposto, nada. Cada un se defende, o fai como pode e como quere. Lóxicamente, eu aí nunca me vou meter. Pero sí que é certo, señora Barciela, que si teño que decirlle que é tremendo o que vostede acaba de decir por esa boca. E non me vai dar tempo a poder explicar todo, porque se me teño que poder aquí explicar o que é o Plan Concellos, por que surdiu o Plan Concellos e como facían vostedes con Louzán e o que se facía, é tremendo. É tremendo que podan decir hoxe aquí con tanta tranquilidade o que acaban de decir. Antes solo se veña aquí, claro, sí, decía vostede, as máquinas das playas viñan aquí, e traían o personal e todo, e o resto dos concellos que non eran do Partido Popular, que facían? Os meus compañeros da Guardia, a miña compañía da Guardia deputada, nunca veu por ali unha máquina, Nunca. O alcalde do Grove, cando foi tal, tampouco veu. A ver,
Pero, a ver, señora Barciela, vamos a falar as cosas polo nombre. E os cartos, saben perfectamente os cartos que lle correspondan a Redondela. É a primeira vez que se saben os concellos o que lles corresponde. A primeira vez que non é Louzán ningunha persona da Diputación que co dedo di a ti te toca tanto porque me caes ben, e porque tú eres tal. E as eleccións, está falando das eleccións. A ver se facemos antes das eleccións, como fixeron vostedes, verdad? Como fixeron todas as obras que fixeron a correr, que temos problemas con esas obras tremendos, porque están mal dende o primeiro momento, por as presas e por como se fixeron. E moi ben como dixo o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Non teñen nin idea de como facían as cousas, pero solo os amigos e os que eran do Partido Popular. E isto era así, e o sabe a cidadanía, E ora cambiou. Redondela sabe o que lle corresponde, e o alcalde de Redondela, nos guste máis ou nos guste menos, o elixeu a cidadanía, e ele é o que ten que saber o que lle corresponde a Redondela e as necesidades que ten Redondela. Eses cartos que son de todos os cidadáns se teñen que empregar así, non dicindo unha persona dende a Diputación o que se ten que facer. Vale, xa está ben, hai que decir as cousas coa verdade, non como fan vostedes. E volvo a repetir, a política que fan vostedes eu non quero nin saber ni me meto nesa política porque non me representa. Esa política non me representa. E fala vostede das obras, como fai vostede na Telleira, en Sotosuste, en Chapela, non? Como as visita vostede. Vostede visita todo. E como sempre vendendo humo. Están vendendo humo. Mire, e os proxectos que se traen aquí a Redondela, o alcalde de Redondela e os concelleiros non participan en nada. Señora Rivas, pero é importante, está falando de faltas de ortografía e deixa de argumentar. E de proxectos que se traen a Redondela non participan. Non ten a palabra. Nada, sí, señor Vaz. Non ten a palabra. Como sempre, non ten a palabra. Señora Rivas, moitas gracias. Usted sabe que participamos noutro pleno onde se corta o micro. Queremos propoñer para votación. É que senón, lóxicamente, me deixará aí. Moitas gracias, señor Vaz. Queremos propoñer a retirada desta moción porque entendemos que o concelleiro, sí señora, que o señor Benítez non concelleiro de Redondela, é concelleiro de Tomiño, diputado provincial. Isto hai que debatirlo na Diputación de Pontevedra. Para eso, señor Vaz, alcalde e diputado provincial. Quedou claro, propoñen a retirada. Señora Rivas, non, xa está, propoñen a retirada. Non aceptamos a retirada. Señora Barciela. Sí. Non sei se quedou claro o que dixen, tanto para o BNG como para o PSOE. Dixen que o orzamento total de Diputación, o orzamento total, canto é, e dai canto lle pertenece a Redondela. Eu sei o que ven para Redondela, pero non me parece o porcentaje do total do orzamento. O que sí me parece demasiado, a mellor é máis de 18 millóns para Caballero. En 2 anos, máis de 18 millóns. Señora Digna, que non a puxeron, señor Rivas, non a puxeron aí, non está de diputada polos veciños de Vigo, está polos de Redondela, está polos veciños que a votaron de Redondela. Traia obras para Redondela, mire polas carreteras provinciais de Redondela. Eu non estou pedindo na moción que traades nada máis para Redondela, que cuidedes o que tedes que cuidar, o voso, que o mantedes, nada máis. Que eu non teño por que manter esas carreteras, nin as queixas día a día, que as atendo día a día dos veciños desas carreteras, aténdoas, vale? Desde o primeiro correo que se mandou de petición hasta de un bache, non tuvemos nin contestación nin feito. Vale, nin contestación nin feito. Independientemente de se queredes ampliar algunha carretera ou facer algunha acera. Iso son a maiores. Convén para iso vir aquí. Hai problemas que non nos podo por correo nin por chamadas explicar. Brindeime a ir co diputado e mirar problema día a día que me veñen os veciños a trasladar. Si quere, a non ser así e queredes foto, ten aí un compañeiro do BNG que o poda acompañar, se non vai a vostede, saquedes a foto e explicádelo. Non teño interés ningún en acompañalo. Se o acompaño ou quero ter unha reunión con el de cerca para dicir, mira, aquí hai este problema e ali hai este, porque son eu que trato cos veciños día a día e que empateo, vale? Iso. E non lle quedou claro ao señor do BNG que aquí, e a señora Rivas tamén, que quen sacou esta nota de prensa antes da prensa miña foi o diputado.
Vale? Esta nota saliu antes, posterior á nosa reunión. E aquí comprométese a facer un estudio integral da zona que vai de Redondela a Ventosela. Aí pediuse por o tema dos autobuses. Vale? Comprometeuse aquí. Pois que non se comprometa. Que minte. Sí. Penso que desde por favor. o 10 de Señora, noviembre que non ten... acabo de dicir. Non ten que interrumpir. No. Vostede, por favor, estuvo falando, argumentando. Pero vamos a ver. Vamos a ver, deixar, eu non estou entrando. A ver, eu non despois do que escoitei da capacidade de certos concelleiros daqui, de vostede, non teña ahora a pouca delicadeza de meterse nunha cousa que non ten nada que ver con vostede. Señora Rei, o que lle estou tratando de decir é que cando intervén unha persona que está no uso da palabra non a interrumpan, como creo que esta bancada está facendo sempre. E sempre me está interrumpindo, señora Rei. Señora Rei, que non me pode interrumpir. Estou no uso da palabra, non me interrumpa. Pode interrumpir, pero non está cumplindo coa normativa. Señora Rei, chámolle a orden por primeira vez por reincidente. Hoxe me parece que é a consigna, non? Chamar a orden. Pois chamo a orden por primeira vez. Repito, deixen argumentar cada un no seu turno de palabra. Porque vostede dixo unha serie de cousas, eu estuve encalado. E non é real moitas das cousas que dixo vostede. Non. Eu podía estar interrumpindo e dicindo, é mentira, é mentira, é mentira. Que non, señora Rivas, que non. E non entre en diálogo, por favor. Señora Barciela, a ver se vai deste. Continúe coa argumentación, que hoxe estou agotado. Claro que non sei. Vaya rematando. Remate. Non sei, porque eu se envío un correo, e vindo unha petición, envío outro, e non me contestan, claro que non sei. Verdad que non sei. Non sei onde ten os estudios, aquí non os presentou. Nin presentou estudios, nin traballo, nin nada. Desde o primeiro día que se sentou no sillón, ainda non sei nada del. Nada. Moitísimas gracias, señora Barcela. Ben, pasamos ao turno de votacións. Votos en contra? Abstencións? Sí. Home, xa o deixo, aceptei eu. A favor? Queda aceptada coa emenda de que a visita, cando veña, pois se convoquen aos grupos políticos máis aos veciños afectados por as obras que se veñen a visitar. Falamos de colectivos veciñais, asociacións de veciños.